O terceiro Fórum Celta Fensa volveu poñer de manifesto a estreita relación entre o deporte e o turismo, dous ámbitos estratéxicos para Galicia. Desde Turismo de Galicia valoramos esta iniciativa e agradecemos o espazo que creou para reflexionar como o deporte xera actividade económica e fortalece o territorio, ademais de ser un importante motor turístico. No último ano, máis de 118.000 turistas deportivos xeraron un gasto medio diario de 116 euros por persoa, moi por riba da media nacional. Estes datos evidencian a capacidade dos eventos deportivos para atraer visitantes e dinamizar a economía local. Ademais, dan a coñecer Galicia a novos públicos. Durante o foro, tivemos a oportunidade de compartir a aposta que estamos a realizar polo turismo deportivo, que tivo un investimento superior aos 3 millóns de euros en 2025. Unha acción aliñada coa Estrategia de Turismo de Galicia 2030 e que contribúe á desestacionalización e á diversificación da oferta. Iniciativas como esta consolidan Galicia como destino de referencia tanto no ámbito deportivo como turístico, capaz de transformar o deporte nunha oportunidade de desenvolvemento, proxección e futuro para a nosa comunidade.